Un pouco perdido, de Chris Houghton. Oi, oi. Pum, pum, pum. Estás ben? Preguntou Esquío. Estou perdido. Respondeu Pequeno Moucho. Onde está a miña mamá? Non te preocupes, amiguiño, hei dar con ela, como é a tua mamá. A miña mamá é moi grande. Así de grande. Dixo Pequeno Moucho. Sí, xa sei, dixo Esquío. Sígueme. Aquí está a túa mamá. Non, dixo Pequeno Moucho. Esa non é a miña mamá. A miña mamá ten as orellas arrufadas. Así. Sí, xa sei, dixo Esquío. Sígueme. Aquí está a túa mamá. Non, dixo Pequeno Moucho. esa non é a miña mamá. A miña mamá ten os ollos grandes. Así. Sí, xa sei, dixo Esquío. Sígueme. Aquí está a túa mamá. Non, dixo Moucho Pequeno. esa tampouco é a miña mamá. Agarda, dixo a Ra. Eu coñezo a tua mamá. Croac, croac. Vamos, a tua mamá anda buscándote por toda a fraga. É esa a tua mamá? Sí, aquí está a miña mamá. Oh, grazas, dixo mamá Moucha. Quen quere subir ao noso niño comer galletas? Nos, dixo Esquío, encántannos as galletas. Ñam, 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 ñam. Oi. Se che gustou este conto, non esquezas suscribirte ao canal. Activa a campaíña e non perdas o relato de cada semana.